Esgaza. Uns minutos nas noticias. Dor na eternidade da infamia. Un rebulir nos sentimentos máis fondos. Un desacougo que manca ferozmente. Náusea. Basta, basta, basta. Camiñaba aquel outrado, sen rumbo, coa súa irmanciña ferido ao lombo, como un fardo. Camiñaba e imploraba: por favor, a miña irmá está ferida, axuda. Recolleu o reporteiro, de seguro ferido tamén na alma. Canto vagaría o neno entre cascallos e xente fuxindo espaventada, sen saber onde ir. As imaxes, uns minutos nas noticias, que ficaron pegadas aos ollos e á pel arreguizada. A barbarie interminável, a loucura infinda, a aberración sen límites, a inhumanidade eterna, a noticia, uns minutos. En Gaza, que esgaza, un meniño cargaba coa súa irmanciña ao lombo, implorando axuda. Xa sei que me repito, pero en Gaza, baixo bombas e cascallos, fame, loucura e terror, ollando para outro lado, mundo, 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 unha crianza levaba outra crianza, a súa irmanciña ao lombo ferida de morte, implorando axuda. Dous nenos de tantos, tantos, tantos.